A Asociación Compostelana de Diabéticos non faltou hoxe a súa cita coa cidadanía no Día Mundial desta enfermidade e que a entidade leva anos saindo á rúa para sensibilizar sobre a doenza, facendo controles de azucre a todo aquel que se queira chegar á súa carpa. E como sempre, nesta xornada foron moitos os composteláns que non dubidaron en realizar esta proba de glucemia. Este ano, o Día Mundial da Diabete está centrado na familia. Primeiro porque cando hai un paciente diabético na familia, pois eso implica que todos teñen que ter uns conocimientos. Por outra parte, como o efecto, como ese comportamiento da familia tamén lle afecta o paciente bo control, pois ese control da súa dieta, ese pois ter hábitos de facer exercicio, ese todo o mundo da familia saber que facer se ten unha hipoglucemia, unha hiperglucemia, pois ese arropamiento que necesita, psicolóxico, de todo tipo. Entre todos os cuidados que debe ter a persoa diabética, un dos puntos importantes é facer exercicio. E por iso, hoxe, en plena Praza do Toural, tamén se quixo chamar a atención sobre os beneficios de estar activo. Para diabetes o fundamental é unha dieta e o exercicio. Sobre todo, incluso o exercicio para xente do tipo 2, hai xente que incluso se fai exercicio habitual e asiduo e leva unha boa dieta, incluso poden prescindir de pastillas. E a xente está concienciada diso, do beneficioso que é o exercicio? Exercicio, no, pero eso non estamos nin os diabéticos, nin os que non somos diabéticos, eu creo, non? Dende hai 4 anos, o Instituto Oftalmolóxico Gómez Ulla tamén se une a esta asociación neste día, realizando de maneira desinteresada exploracións de fondo de ollo para detectar ou descartar casos de retinopatía diabética. Estamos facendo unha retinografía non midriática. Eso quere decir que é unha fotografía en color do fondo de ollo do paciente, onde se ve a retina, para ver se ten signos de retinopatía diabética. Non midriática quere decir que non lle dilatamos a pupila. Por eso a calidad pues, tampouco é óptima como cando se dilata a pupila. Eu penso que hai que sensibilizar moito porque sabemos, polo que está publicado, que un de cada 2 diabéticos non sabe que o é. E despois, moitos diabéticos chegan a ser cegos sin asistir a un oftalmólogo. O sea, cando van ao oftalmólogo xa están cegos. Pola carpa instalada no Toural deixáronse ver moitas caras coñecidas, entre elas representantes dos grupos políticos, como Agustín Hernández, Rubén Cela e Goretti San Martín, ou o próximo candidato socialista á alcaldía Xosé Sánchez Bugallo, que tamén realizaron a proba de glucemia. Dende a asociación recordan que o diagnóstico e tratamento precoz son claves para evitar complicacións coa diabetes.